Multitudinaria despedida en Ribeiro, o Garda Civil falecido onte nun accidente de tráfico. Daniel Pérez, de 29 anos, traballaba no cuartel de Boiro, falecido o domingo nun accidente en Ribeira. A súa moto colisionaba cun turismo na avenida da Coruña. Daniel Pérez Rodríguez, de 29 anos, fallecía onten nun terrible accidente de tráfico na Avenida da Coruña. O mozo era veciño de Ribeira, residía en Fondevila e traballaba como garda civil no cuartel de Boiro. Precisamente no momento do accidente, pasadas as tres da tarde, dirixíase á súa casa, logo de sair do traballo. A moto que conducía unha Kawasaki batía con un Citroën Sara, que ao parecer se incorporaba á calzada dende un garase na avenida da Coruña á altura de Coroso. O turismo era conducido por un mozo de Ribeira de 27 anos, EAR, que deu negativo na proba da alcolemia. A moto colisionou o lateral do turismo e o motorista saiu despedido. Os servizos de emerxencia non puideron facer nada por salvarlle a vida. No lugar do accidente vivíronse momentos de moita dor coa chegada de familia e amigos. Ata o lugar do accidente achegaronse urxencias médicas, os bombeiros de Ribeira, o grupo de apoio a emerxencias municipal, policía local, policía nacional e a Garda Civil de tráfico. O suceso causou unha gran consternación en Ribeira, onde a familia é moi coñecida.